Que tal como están? Abrimos un día máis o Faladoiro moi pendentes das investigacións para saber que pasou con Asunta Basterra, a nena de 12 anos atopada morta nunha pista secundaria de Cacheiras. Como lles vimos contando, a nai da rapaza, a abogada Charo Porto, foi detida esta mañá pola Garda Civil e está acusada de homicidio. Temos que falar, por desgraza, dese asunto, pero hai outras cuestións que queremos comentar. Está, por unha banda, a polémica pola contratación da consultora do exdeputado socialista José Manuel Laje para asesorar a Deputación de Ourense, que preside o popular Manuel Baltar. As críticas a Laje chegan precisamente e, sobre todo, dende as filas socialistas, a falta duns días para que o PSDG celebre ese congreso no que vai ratificar a José Ramón Gómez Besteiro como novo secretario xeral do partido. O grupo parlamentario do PSDG terá que afrontar cambios e terá, supoñemos, un novo voceiro cando se celebre en outubro o debate sobre o estado da autonomía, cuya data anunciaba onte Feijóo. Hoxe a oposición cuestionaba a maneira na que o presidente da Xunta fixo ese anuncio e o que dixo sobre o que esperaba desa cita. E logo temos outra cuestión da que tamén paga a pena falar, que é a saúde do rei. Hoxe dicía o ministro de Xustiza que o goberno non ten en riba da mesa ningún proxecto sobre como regular a figura do príncipe de Asturias e dicía que as cousas relacionadas ca coroa hai que falalas con moita tranquilidade. Nos imos empezar tamén con tranquilidade, veremos como remata hoxe o Faladoiro. Están connosco sentados a nosa mesa os xornalistas Xosé Antonio Perozo e Ana Peón. Que tal, Perozo? Hola, benvido. Hola, Ana, benvida tamén. Hola. E acompáñanos tamén o profesor da Universidade de Santiago, Xoán Pascuas. Hola, Xoán. Hola. Benvido tamén. Bueno, pois de novo Santiago volve a primeira plana informativa e de novo por un suceso que non deixa indiferente a ninguén. Logo de horas de rumores, onte moitísimos rumores na cidade, a Garda Civil detía esta mañá a abogada Charo Porto, acusada do homicidio da nena Asunta Basterra, atopada, como saben, esta fin de semana nunha pista secundaria en Cacheiras. Con toda a prudencia que temos que ter, porque non queda outra, sí que me gustaría pedirvos unha reflexión sobre o que nos suscita este suceso que non deixa indiferente a ninguén, que nos ten en vilo. A ver, Xoán, a túa sensación e o que che deixa. Unha sensación de desacougo e tamén de preocupación que creo que é bastante compartida por moita cidadanía do Concello de Santiago e da súa área urbana, e a verdade é que ante ese desacougo o único que compre pedir é eficiencia e eficacia pois polos responsáveis que teñen que tramitar e investigar esta cuestión, non? Ata aí creo que pouco máis se pode engadir, e sumarnos pois efectivamente a dor que están a sufrir pois tanto os seus familiares como os seus compañeros e compañeras de aulas e os seus profesores e amigos. Falaba, Xoán, de que a investigación está avanzando e efectivamente é así, non? Xa sabemos que hai imaxes da menor que a súa nai cando se supón que xa desaparecera, non? Está xa confirmado que esas imaxes eran de noite, non? Cando a nena se supón que xa desaparecera. Non sei a Perozo e a Ana que lle suscita este asunto. A ver, Ana, por exemplo. Ou, bueno, que queira. Eu quero decir que, bueno, en xeral, pois eu confío sempre na eficacia dos corpos de seguridade e tamén da xustiza no noso país. Do que se trata é de que traten de atar cabos e solucionar canto antes este terrible suceso, porque ten provocado unha grande alarma social que se entende, pois todos os pais con fillos nesa edad, mesmo compañeros de colexio, pois ante unha información desto pois están impactados, como calquera persoa. Creo que todos os cidadáns ante calquer agresión non entra na cabeza, é dicir, como alguén pode facer daño a un ser indefenso como un pequeno. Creo que a ninguén lle entra na cabeza, entón provoca unha alarma social. Ao mesmo tempo, como xornalista, pois quero facer unha reflexión que tamén é moi difícil moitas veces facer un equilibrio entre o dereito a información. Claro, os cidadáns queren saber que pasou, non? É dicir, podo salir de casa, non podo salir, pero mesmo necesitamos saber que pasou. É necesario saber, pero ao mesmo tempo tamén están os dereitos dos menores, a protección da imaxe, de se deben salir fotos ou non de menores, se deben salir pixeladas. É un tema que é moi difícil tamén para os profesionais, falo aquí co profesionais, manter o equilibrio para dar a información que os cidadáns precisan e ao mesmo tempo co respeto axeitado, sin entrar en especulacións, en rumores, que nun suceso destas características, pois todo o entorno familiar todavía aumenta máis o sufrimento. E o respeto á presunción de inocencia, que tamén está aí, non podemos esquecelo. Perozo.
Non, a mí o que me suscitou en todo momento o suceso, sobre todo desde o momento en que se dixo que, bueno, había dúas cosas, unha que xa sorprende, non? Ou non sorprende, sino que a rapaza apareceu xa morta en pouco tempo de ser denunciada a súa desaparición e que apareceu, digamos, en unhas condicións nas que quien fixo la falcatrúa quería que aparecera, es decir, a rapaza estaba en un sitio donde fácilmente podría aparecer, es como si a persoa tivera, vamos a decirlo entre aspas, unha certa delicadeza co cadáver que, bueno, pues xa te dá unha certa, reflexiona, te leva unha certa tranquilidade cando estamos falando do alarma social, porque o primeiro impacto que recibes cando dicen desaparecida unha nena e cando te dicen aparecida morta, a alarma social en unha cidade como Santiago de Compostela na que aí, bueno, non decir que todos nos coñezamos, pero que sí, vamos, pues conoces máis ou menos quines son esa familia, hai moita xente que coñece a rapaza e esa alarma social te preocupa, sobre todo se tes fillos máis ou menos en idade escolar, adolescentes, e entón dices, bueno, aquí el entorno estáse reducindo. Logo, cando xa sabes ademais de que non hai agresión sexual, que digamos que é un dos móviles máis habituais en este tipo de sucesos, ¿no? Y dice, bueno, pues el dolor está ahí, el fastidio, la indignación y toda esa historia, pero dice, bueno, estamos preservando, por lo menos de momento sabemos que esa ciudad es socialmente segura como Santiago de Compostela, que siempre presumimos de que vivimos en una ciudad segura, ordenada, en la que este tipo de sucesos, pues afortunadamente no se dan con frecuencia, bueno, en la que hay una población universitaria, estudiante, una población juvenil grande, ¿no? En la que, bueno, pues diríamos que teníamos una propensión más fácil en otras ciudades donde hay menos rapaces, donde hay menos rapazas, bueno, pues la alarma social siempre es más potente. Pues a mí chamoume moitísimo a atención eses dos fenómenos. Primero, aparece cerca de una posible vivienda familiar, es decir, bueno, pues eso acota... Vivenda que foi registrada, por certo, tamén polos axentes, non? Acota un pouco o territorio. Esa, digamos, delicadeza, por chamarlo de alguna maneira, na que o cadáver queda para que sexa descubierto a non tardar moito tempo, es decir, non oculta, non está entre la maleza, non está al albor de las alimañas, vamos, parece con todo tal. Bueno, es terrible, todo es terrible y la verdad es que te desacouga, evidentemente, unha situación como esta. Y en cuanto a la detención da nai, bueno, pues la rumorología pues empezó a apuntar que el entorno familiar podía estar aí, a nai, o pai, algún familiar, porque a rapaza é evidente que debeu de sair da súa casa con algún coñecido, non saiu da súa casa tal, si marchou en un coche, marchou con alguén coñecido, porque estamos falando dunha nena de 12-13 anos, tampouco estamos falando de un pequeniño que non ten xuicios, non? O sea, que xa ten xuicios, presuicios e capacidade de raciocinio determinada para defenderse no centro da cidade. Es decir, se a rapaza fora secuestrada no centro da cidade, pues habería algún tipo de defensa. En fin, todo esto que quiero decir, a onde quiere va mi reflexión. Bueno, pues mi reflexión vai a que un suceso luctuoso de este calibre es verdaderamente lamentable sobre todo para la rapaza que dixo de existir, una rapaza que prometía intelectualmente y que parece ser que tiña un gran predicamento entre as súas amistades, y luego está, bueno, pues que afortunadamente podemos falar de que esa alarma social, bueno, quedou cortada. Non sei se queredes engadir algo máis, Ana o Xoán. Bueno, pois simplemente xa que teño xornalistas eu na mesa, así que me gustaría tamén apuntar o difícil momento que debeu de vivir hoxe unha compañeira nosa, non? Tareixa Navaza, non? Pois hoxe onte sabíamos que era nomeada voceira da familia, e hoxe estivo atendendo os medios de comunicación, ata que se produciu a detención, bueno, pois decidiu renunciar, non? A ese papel de voceira, non?
pero francamente complicado o momento, non? Que debeu de pasar, non? Digo por ser compañeira, que sí que me gustaría mandarlle tamén un saúdo, non? Moi cariñoso. Unha especialidade que dentro do xornalismo que é a xestión de comunicación en situación de crisis. Hai expertos, normalmente se aplica sobre todo nos ámbitos empresariais, non? Nos ámbitos políticos, pero tamén nos ámbitos sociais, hai situacións de crisis e a xestión de comunicación neses momentos, a verdade é que é toda unha asignatura, unha gran complexidade. Hombre, eu creo que é unha situación bastante complicada para Tereixa, non? Todos la queremos moito, afecto, somos compañeros dende hai, iba a decir séculos, pero desde séculos, por lo menos diremos anos. Por lo menos dende o século pasado. Non digas séculos. Anos, somos amigos dende o século pasado. Hai unha cosa que me parece un pouco contradictoria, non? Eu creo que sí, non sei, eu descoñezo as circunstancias polas cuales Tereixa se fai cargo da portavocía. Imagino que será por unha relación de amistade, porque en estos casos non hai outra actitude. Non sei se tirou a toalla demasiado pronto, non sei que indicios hai como para decir, bueno, me quito do medio. Eu creo que, non sei, aí hai un cierto desequilibrio, non de Tereixa, sino de la situación. Entón, bueno, lo lamento por el papel que lle tocou xogar. Pero é como decir que hai moitos estudios, moitos libros de como debe ser un portavoz, os requisitos que debe cumplir, cal debe ser a súa estrategia. Quero decir que, aínda coa mellor vontade que unha persoa se preste para ser portavoz, quero decir que non é fácil ser portavoz, xestionar unha situación de crisis. Creo que é unha auténtica especialidade xornalística. Bueno, pois se vos parece, imos seguir adiante porque temos outras cuestións das que falar e a vida segue, non? Que é o que se di sempre nestes casos. Bueno, imos falar dun, iba a dicir, habitual do faladoiro, non habitual, pero sí que estivo por aquí moitas veces, o ex-deputado socialista José Manuel Laje, envolto nunha polémica que sei que a él lle está a resultar moi desagradable, non? Xa sabedes, como falamos onte, tamén lembrarán todos vostedes, pola contratación da súa consultora para asesorar a Deputación de Ourense, pois en boas prácticas, bo goberno, en transparencia, bueno, pois unha contratación moi cuestionada, moi criticada dende as filas socialistas, sobre todo por algúns socialistas, non? Francisco Camaño, por exemplo, tamén a Belosada, non? Que dicía que el nunca o faría. A vos que vos parece? É para tanto a polémica ten dereito José Manuel Laje, que xa non é deputado, a buscarse a vida? Ele é politólogo, non? É un pouco o que pode ofrecer, non? A traballos ás institucións, non? Ou non? Ou hai razóns para estas críticas a Laje, porque dicía el hoxe nunha rede social, en Facebook, dicía que hai que rematar xa con estas prácticas de linchamento público e político por parte dos seus compañeiros, non? Sí, pero vamos a ver, hai unha cuestión. Eu, que son bastante pragmático, ademais que defendo a posibilidade sempre de que non haxa sectarismo, de que o teu traballo profesional lo podas desenvolver dentro de calquera tipo de ideoloxías. Eu creo, descoñezo exactamente o contrato. Vamos a ver, habría que partir de aí, non sabemos se é un encargo técnico, é dicir, non sei se un encargo técnico é un asesoramiento continuado, creo que é un encargo de un proxecto que ten un tempo para executarlo e logo a Diputación fará con él o que crea conveniente. Eu creo que son dos cosas distintas. Unha cosa distinta é que se contrate como asesor de un político e outra cosa distinta... Non é o caso. Non é o caso, e outra cosa distinta é que te contraten para hacer un determinado informe. Bien, eu creo que Tuñas Laje Tuñas, este home deixou o Parlamento, ten esa empresa, e me imagino que ten que pagar a luz, el agua, la hipoteca e non sei cuántas cosas como tal, e ten que traballar. E imagino que a súa empresa a pon a disposición de cualquier formación política. Bien, eu a única contradición que vexo en este caso, digamos tal, es seguir desenvolvendo un cargo orgánico dentro do partido, que bueno, que pode chocar, pero bueno, en este caso eu creo que chocaría máis por parte de quen o contrata que do contratado. É dicir, se eu, sendo un señor de esquerdas, contrato a un señor de dereita para que me faga un informe, e además non un señor cualquiera, sino un señor que ten unha determinada tipoloxía e unha determinada cuestión,
pues probablemente, non sei, podo entrar en contradiccións ou non, ou al revés, sendo un señor de dereita que contrato a un señor de esquerda para que me faga un determinado informe, a mellor me resulta moi interesante, porque me dice, ese informe me está dando pautas para que o meu comportamento, bueno, pues sexa diferente ou esté dentro da cerca. Eu creo que todo este tipo de historias están moito máis dentro de las intransixencias e dentro de buscarle 5 pies ao gato, 5, non que como dicen 3 pies ao gato, porque realmente o que se buscan son 5, de buscarle 5 pies ao gato, cando o gato non ten máis que 4. Eu creo que vai bastante por aí. Eu creo que non é para tanto, pero sí tamén é convinte un pouco guardar determinadas formas, ou aclarar as cosas bien. Porque eu vou decir, a editorial na que eu estou agora mesmo, pues acaba de editar, ella editou este ano un libro a Baltar. O libro Ourensanía, que tivo tan boa acollida, non? É dicir, é un libro interesante, é un libro que funciona, e eu ideolóxicamente con ese libro non teño nada que ver, pero eso non quere decir que non sexa importante publicar ese libro, entende? O sea que vamos ver en que nos movemos, o sea que... A ver, Xoan, a túa reflexión. Me gustou moito o eufemismo de Perozo a referirse a Baltar Pequeno, dicindo que era un home dunha determinada tipoloxía. Iso me gustou moito o eufemismo. Bueno, pero eso, tamén la Getuña tiene a súa tipoloxía, sí, iso é certo. Pero, bueno, simplemente para facer unha brincadeira porque me gustou. Vou utilizar eu tamén a partir de agora, cando teña que referirme a persoas dese perfil, direi, ten unha certa tipoloxía, non? Creo que canto máis grande é a entidade, neste caso, canto máis grande é o partido político, máis grandes son as facturas que se cobra, sobre todo coas persoas que poderan prestarlle un servizo que esa entidade, ese partido, entende que é perxudicial. E creo que neste caso había un tema co que era moi doado xogar a confusión, o territorio da confusión. El mesmo, la Getuñas, explicou a través das redes sociais que quen está contratada é a súa empresa, que el non ten ningún tipo de contratación directa coa presidencia, nin co gabinete, sino que é a súa empresa quen está contratada por un ano, aquilo que se dicía, que vai cobrar 21.000 euros. Iso é o custe do contrato que se vai efectuar, non é o seu salario, non? E para facerlle un servizo á Diputación sobre transparencia, non? A min que queiras que che diga, eu non criticaría eso, criticaría que unha diputación, un organismo público vaya a contratar un servizo de transparencia dando a dedo, non? Eso é máis chamativo. É un procedimento negociado, é un procedimento menor, pero precisamente unha das cousas que hai que salvar, onde máis oscuridade, máis opocidade hai, é precisamente nese tipo de contratos. Co cal, creo que a primeira recomendación que vai ter que facer é precisamente referida á xestión que se fai cos contratos menores, non? O propio contrato en cuestión. Fixadevos como son as cousas. Vou me trasladar a outros territorios. O que fixo Sarkozy no seu primeiro goberno, nomeou ministros de orixe socialista, que rapidamente foron expulsados do seu partido. Tamén fixera algo parecido Mitterrand con membros do seu goberno, do seu gabinete, que eran de orixe do Partido Comunista, non? E tamén foran no seu momento expulsados. Cando se fala de superar fronteiras partidarias, de servicios colectivos e comuns, pois aí os partidos amosan habitualmente a súa faciana máis intransigente, non? E eu creo que é unha cuestión a superar, pero non o poño no mesmo nivel que este debate. Creo que calquer persoa que ten que buscar as habichuelas ten que facelo pois nas opcións que lle ofrece o mercado limpamente. No tocante ao desenvolvemento dun cargo orgánico, home, este fin de semana xa vai haber un congreso do Partido Socialista Obrero Español en Galicia, e creo que a súa continuidade en cargos orgánicos van improbables. No, ele é secretario de xa, pero hai unha renovación a partir da renovación que se efectúa aí. Ui, eso verémolo, non? Pois eu creo que ten complicado, non? Esa é outra historia. Digo, porque as agrupacións locais terán tamén poder de decisión, non? En teoría. Veremos que pasa. Teñen capacidade de decisión. A ver que opina Ana. Eu tamén vou empezar con un pouco de humor, que escoitei que estes días Besteiros tomara unhas vacacións despois de recorrer todas as comarcas galegas para dentro desta campaña de primarias. Eu creo que lle van a vir ben, porque xa de entrada xa ten algún problemiña, non? Xa ten un problema encima da mesa, unha proba de que o panorama que se presente, a situación interna do PSOE é realmente para tomarse agora uns días de vacacións, porque vai que ter que traballar moito para poñer en orden o partido. De todos os xeitos, eu tamén quero salientar que as persoas, cando deixan a política,
teñen dereito a volver á súa profesión. Normalmente, ao contrario, se critica, e con razón, creo, pois o caso da nova presidenta de Andalucía, Susana Díaz, que fora da política nunca tuvo nómina. O caso de Blanco, ministro de Fomento, que fora da política tampouco tuvo nómina. Creo, por eso, que en moitos casos, eu digo sempre que as persoas deben ter unha profesión. En este caso, si la Getuñas é sociólogo, debe poder realizar o seu traballo. O que non entendo é este ensañamento personal, porque a min pareceume, algunhas declaracións pareceronme ensañamento personal. Por as de Camaño, por exemplo, supoño, non? Camaño, que además é profesor de Dereito Constitucional, e imagino que antes de dedicarse á política, pues que si ya alguén lle encargaba un informe sobre algún tema, o faría. Non? Entón, que con ese ensañamento personal salga dicindo e falando de ética personal, pois tamén lle pode decir ao señor Laje, pois señor Camaño, usted me fala de ética personal, é un dirixente socialista, e vostede, a medida máis destacada como ministro de Xustiza foi, cando estaba en funcións, indultar a un banqueiro, o número 2 do Santander. Entón, ese é o principio ético dun socialista. É dicir, que creo que o ensañamento... No, é que creo que o ensañamento personal, porque pode ser de discrepar, pero creo que o tono que se utilizou pareceume de un sectarismo, porque o señor Laje terá dereito a traballar, porque a solución que lle propuña Abel Losada todavía era peor, porque decía o que teñen que ter os diputados é dereito ao paro. É dicir, que a alternativa... Non, que a alternativa, en vez de traballar, é dicir, Abel Losada decir, pois os que deixan a política debe traballar, decir, os que deixan a política que se vai o señor Laje ao paro. Creo que foi un despropósito todas as declaracións que fixeron os dirixentes socialistas. Sobre o dereito ao paro, que pensades? Brevemente, brevemente. No, moi brevemente, eu creo que non quero decir que pero sí deberían de ter dereito ao paro, porque eu coñezo casos realmente sangrantes, de concelleiros o de parlamentarios. Bueno, aquí hubo un parlamentario cuyo nombre non voy a traer a esta mesa porque además se llama Morrera, que despois de sair do Parlamento galego quedou na indixencia, prácticamente na indixencia, e non tiña nin dereito ao paro. E nin posibilidade de encontrar traballo, porque hai determinadas edades na que é imposible encontrar traballo. A mí me parece que isto é sacar un pouco, montar pois o que decía antes, montar un follón sobre algo que debería de ser unha práctica normal, que unha persona remata unha andaina política e volve a facer su profesión e tal, porque, caramba, que luego criticamos si a lo mejor, si un político remata a su tal y vaya a una empresa pública o vaya no sé dónde, decimos tal, o oiga, el señor tiene su empresiña, montó su empresiña y ten que funcionar. A ver, Xoan, o sea que, eu vou responder a pregunta que ti efectuaches, pois eu sí creo que un deputado, unha deputada, persoas que teñen parte do seu labor público deberían ter dereito ao paro. É bo que a cidadanía saiba que ata hai non moito, ata hai uns cantos anos, creo, os cargos públicos no goberno autonómico tampouco tiñan dereito ao paro, non? E creo que é bo que se saiba. Si temos a idea de que o cargo público, a vida política ten que ser transitoria, pois hai xente que pecha o seu bucete, que pecha o seu estudo, ou que a empresa na que estaba traballando e tiña unha excedencia desaparece. É certo que eu, pola contra, sí que teria outras cousas. Por exemplo, o salario e a cuestión da pensión, non? Que con 2 legislaturas podan acceder, cando xubilen, ao 100% da pensión. Pois eu creo que hai que compensalo. Hai que normalizar a vida laboral dun representante público. Igual, se dicimos que un traballo transitorio, pois ten que ser igual que calquer outro tipo de traballo, non? E tamén que tributen como o resto dos cidadáns. Que tributen 100% das súas nóminas tamén, por exemplo. Pero tamén tributan como o resto dos ciudadanos. Non é unha parte da nómina dos diputados que non está suxeito a parte das dietas, non? Sí, pero eso en cualquier empresa, O sea, sí, en cualquier empresa. Nos consellos de administración das empresas, cando ti recibes a túa unificación, fanche automáticamente a retención, por lo menos do IBE, que corresponde en ese caso. E no caso dos diputados, non todo está suxeito ao IRPF. Bueno, é igual, o caso no que nos ocupaba é eso de... Todo es breve. No, o sea, que eu creo que si es unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión que deben resolver los dos, contratador y contratante, pero como cuestión laboral, a mí me parece que desde un partido, sesa o meu, e eu son socialista, ou sesa o do veciño, eu creo que hai que empezar a poder falar da posibilidade de que isto non sexa como os cesantes do século XIX, no que cada vez que había un cambio de goberno había
cientos e miles de cesantes que pasaban de la nada, do traballo a la nada. Permíteme? Sí. Adiante, Xoán. Un exemplo. Nomeamento del valedor do pobo, no, como chama? Defensor del pueblo. Fora nomeado Enrique Mújica cunha maioría do Partido Popular. Tamén creara un malestar. Cando, teóricamente, é un posto que ten que estar nunha asepsia política. Paco Vázquez, claro. Paco Vázquez dixo públicamente que non pudo ser defensor do pueblo, Paco Vázquez, alcalde de Coruña e despois embaixador no Vaticano, porque o vetou o seu partido, o PSOE, dixo públicamente Paco Vázquez. Pero esas era, digamos, que eran cuestiones no de cuestiones políticas, eu teño que decir, e non me duele en prenda, que eran cuestiones puramente de personalismos. Pero bueno, estamos falando brevemente, moi brevemente, Ana, tinos a publicidade. Do tema do sectarismo do PSOE e que o que reflexa... O do sectarismo en xeral, non sei de que estamos falando. Estamos falando do caso de la gente. Estou falando... Tenme avisado. Estou falando... Que eu non falei de sectarismo. Pero estou falando do caso de Laje e que reflexa tamén as liortas internas, porque lembremos que el aspirou a ser o responsable do partido en Coruña e agora parece que outros lle intentan pasar factura. E cando se fala de transparencia, bueno, se fala deste contrato, eu quero lembrar que se tivo coñecemento deste contrato porque está colgado na web da Deputación de Ourense, é dicir, que todos os contratos están colgados. Eu o digo porque o descoñezo, non sei se sabedes se Besteiro ten colgada na súa web todos os contratos menores que fai. Eu descoñezo ese detalle, o que si sei é que no caso da Deputación de Ourense se soubo porque é público coa maior transparencia posible. Eu creo que non é habitual, colgar os contratos menores. Pois é un exemplo de transparencia, quero decir que terá que aprender máis cousas en transparencia, pero un primeiro paso xa o ten dado. Imos facer unha pequena pausa para publicidade e a volta seguimos falando dos socialistas galegos e do congreso desta fin de semana no que sairá elixido formalmente xa en Gómez Besteiro como secretario xeral. Así que pequeno descanso, volvemos de contado.